Desde moi pequena. Desde que, bueno, según contaban, para entretenerme a miña madre, me daba a maleta donde tían meus tíos guardada toda a colección del Capitán Trueno. Penso que debía ter eu 2 ou 3 anos, e igual foi ali onde a miña pasión por as letras, por escribir ou por ler, de alguna maneira se empezou a cocer. Rompínlos todos, acabeilles con todos, pero daquele ejercicio de ruptura igual empezou a miña pasión por lectora primeiro e despois por escribir, porque non me acordo eu cando, non che podo decir, home, a hora de grande podo che decir que tampouco. Sempre escribín lo que me sentía, sempre tuve un blog de notas ao lado, sempre vou con unha libreta comigo apuntando lo que vexo, ou fantaseo por as calles mirando pa xente ou mirando pa todo lo que vexo. Capitán Trueno, supoño que en versión cómic? Sí, por suposto. É a mellor maneira de empezar a ler, porque non teño por que contar cousas da miña vida, pero foi como eu empecé a amar tamén as letras. Non lo sei. A ver, aquel cómic naquela etapa era dos únicos casi que había, e, bueno, eu empecé moi pequena, xa digo, era un cómic, era el cómic que había publicado, penso, se non mal non recordo, en tinta azul. E sí, quizá el cómic seña unha buena maneira de empezar a ler. Unha buena maneira de empezar a ler é escuitar ler. A pasión por a lectura a min pareceme que se forxa cando escuitas a alguén que lé con sentimiento, que lé transmitindo lo que lé. Automáticamente creas entre 25 alumnos, xa que falamos logo de que son maestra, creas entre 25 alumnos, entre 6, 7, unha semilla que se pregunta: que palabras, que quer decir esta muller con estas palabras? Ou que palabra máis sonora? Por que serán así as palabras? E automáticamente esos nenos empezan a ser lectores. A lectura quizá empece, bueno, sí, mirando cómics, pero sobre todo escuitando ler e vendo a xente ler. Algo que non é moi habitual hoy en día. Non é moi habitual, non é moi habitual. Hai claro, estas novas tecnologías agora entretén moito os rapaces e as rapacías, pero sempre hai xente que nas escolas, nas casas, nos pueblos, leen en voz alta. É unha das minhas pasións, ler para os demás. Hai 6 ou 7 nenos, dices que notas na clase que ten ese amor por a lectura, e que se fai con el resto? Como se pode fomentar, Belén? Ou xa se los deixa? Non, para nada, non. Digo que hai 6 ou 7 que tú sabes que van chegar a escribir. Pode ser escribir, non estou dicindo que publiquen con escribir, pero sí que plasmen nun papel lo que eles sienten, e despois os demás sí que ves naquelos ollos cando tú lees un efecto fantástico de asombro, de descubrimiento, de descubrir a palabra, e entonces automáticamente despois xa empezan a pedir libros, a interesarse por lo que dicen e demás. Hombre, sempre queda algún que non lle chama a lectura nin a escritura, pero iso tampouco hai por que rasgarse as vestiduras. Supoño que lle chamará outra manifestación del arte que quizá está dirigida por escuitar ler ou por a propia lectura, non? Capitán Trueno, oír ler, e el paso de Belén escritora, ¿cuándo se da? A ver, escritora, como dices tú, para publicar. Publicando oficialmente, para a xente, para escuitar lo que Belén quer decir. Bueno,
A ver, en letras asturianas, lletres asturianes da Academia da Lingua, en Trabatel, na Trave de Ouro, na poesía, nunha revista de pensamento crítico galego, que me respetaron al máximo os puntos e as comas que eu poñía, non tocaron para nada a mía variante, para nada. Empeza a darse por aí. E despois, así como xa como pensar en publicar algo que me chamou moito a atención, foi as vivencias que eu tuve nas escolas rurales desde fai 30 anos. Agora xa estou nunha escola grande destos colegios que hai grandes, pero tuve 16 anos, me parece, ou 17 nas escolas rurales, e un ano que tuve en San Juan de Moldes reuníanse as condicións perfectas para que todo o meu pasado vese de repente a esa aula onde éramos 5, es decir, eu tía 2 nenos máis que fillos teño, logo estaban na familia, en familia, e denos as condicións ideales para que eu puxese nun papel as vivencias dun rapacín que poden ser cualquera dos rapacíos de cualquier escola. E cuáles serán esas condicións ideales? Que tía a escola de Valdepares para que... De San Juan de Moldes, perdón. Para que Belén publicase ou tuvese inspiración para publicar? Tía unha paz e uns valores naqueles nenos que se están perdendo, e tuve como parece que se perde a nosa fala, e foi lo que me impulsou a min a escribir lo que aquel neno me decía, que non era máis que lo que me decían os outros, pero aquel neno plasmábalo en dibujos, en el papel, e na súa forma de falar e de expresarse. Entonces aí naceu un conto, e denos unhas condicións moi especiales para que nacese ese conto. El conto en sí ocupa moi pouco, despois dividiuse fun dividíndolo en párrafos, e puxeme en contacto con Lulas, unha profesora del Instituto da Veiga, vecía da Veiga, que me entende moi ben, que nos compenetramos moi ben, falamos moito. Teño varios libros de cabeceira. Un é Ferdinando el Toro, que é de Mun Rolez, un libro que é un clásico de literatura infantil. El Principito, e todo eso mezclouse, e falando con Lulas moito tempo, eu expliqueille como quería que mezclase os dibujos de Domingo, as súas ilustracións, el meu texto, e saliu o libro, que en edición de tapa dura é o primer libro infantil na nosa, en galego asturiano. Que se titula? Domingo e os animales. E que ainda se pode encontrar, supoño. Sí, ainda se pode encontrar. Fíjate, lo que son estes medios tamén de comunicación actuales, que non hai que, por supuesto, hai que aprovechar lo bueno de todos. Entereime nel Facebook fai pouco tempo que foi objeto de estudio e de traballo por nenos de secundaria. O sea, traballouse ese libro con nenos de segundo de secundaria, lo cual ven a reafirmar lo que eu opino, que non hai literatura infantil propiamente dita, hai literatura. Escríbese de todas maneras de maneira distinta, pensando que el destinatario pode ser un neno pequeno ou un adolescente, que algunhas maus, que pode ser para público máis adulto, podemos decir así. Home, sí, sí. De todas formas, Domingo non naceu como un libro infantil. Domingo naceu, está escrito en prosa, pero é
naceu desde a lírica, desde a poesía. Entonces é un libro infantil, pero ao mesmo tempo é un libro tamén que pode lerlo alguén grande. Non, home, se hai diferencia a hora de enfrentarte con un poemario, con textos en narrativa, son escritora de texto de narrativa corta, de cuento corto, breve, quizá por a tendencia que teño a escribir poesía. Como tens que condensar, pois entonces tamén tens que condensar cando escribes en narrativa. Non suelo estender as miñas narracións moito, suelen ser breves. Algúnas maos como é, Belén? Este poemario que edita Trave, que se pode encontrar nas librerías e que además traesnos de algún exemplar para que podamos verlo. Mira, algúnas maos ten moitos anos, foi feito fai moitos anos, e tuvo cerrado nesta, o sea, cada poema que eu perfilaba, que eu deixaba ben feito, que a mí me parecía que estaba redondo, guardábase nesta carpeta. Moitas veces me dixeron de publicar e nunca me atrevín, porque para min publicar é armase unha revolución interior moi grande. Dúrame moito tempo a emoción da publicación. É como se abrira el pecho aos demás, é como se... E iso a min produceme unha emoción intensa. Supoño además que cando ven a comentarte ai, que guapo este poema que acabo de ler, estas cosas debe dar como un pouco de pudor. Teño a sensación, non sei. Más que nada sorpréndete. Non sei, quizá se eu lera el prólogo del libro é sorpresa a que che produce. Cando che dicen que poema máis guapo. E incredulidade tamén, porque bueno, tampouco te acabas de creer que os teus poemas señan unha maravilla ou, hombre, sí que te crees que haya xente que conecte con elos, pero causa sorpresa máis que pudor, sorpresa e emoción e trastorno, un trastorno vital. Eso é o que me causa a mí. E hai algún filo de unión entre un poema e outro? Dices que foi féndose a lo largo de varios anos. Non sei se sempre pensando en publicar algún día. No, en publicar no. A propia vida, as maus. Sí, a propia vida. Hai moitas maus aquí metidas, por iso se titula Algunhas maus. Maus de quen? Por qué? Porque están aí plasmadas. Bueno, as maus da xente chámame moita atención, as maus e a mirada. As maus porque as maus expresan, son expresivas. Non sei por que me fijo tanto nelas e a mirada. Claro que hai maus de moita xente aquí, maus de familiares, maus de amigos, xa non só poemas dedicados ás maus desa xente, sino a todas as maus que eu espero inda, maus que en algún tempo se negan e que tú sabes que quizá se volvan ofrecer, maus que te falaron para que seguises adelante, maus incluso que te frenaron ou que te empuxaron hacia atrás. Por eso quizá se chame Algunhas maus este poema. En principio Belén vei por a vida con as maus tendidas? Sí. Sempre. Hai unha cousa que me gusta moito que é dar abrazos. A xente que me conoce sabe ben. Sí, vou con as maus tendidas para dar e para recibir. Sí. E na nosa zona, con a nosa fala, os que escribimos,
temos que ter as mãos tendidas uns hacia os outros, e non só hacia a nosa fala, sino hacia todas as lenguas que nos rodean, porque as lenguas, e digo sempre en todas as entrevistas ou en todas as presentacións, deben servir para tender pontes, non para levantar fronteiras que xa hai abondas. Deben servir para entendernos, non para luitar entre nosotros, luchar para enfrentarnos, para levantar fronteiras. Como ves el movimento cultural na zona? Porque formas parte dun colectivo, recordo fai meses na Veiga se formaba para defender a cultura da comarca Os Coseo. Como está neste momento, Belén? Bueno, non son pesimista con respecto a isto. Hai moita xente nova que está traballando moito e moi ben. Non se trata de dar nomes, pero xente nova que está ahora mismo rexurdindo a todo lo que é noso, sin ter un nacionalismo que non é deseado, o sea, un nacionalismo exacerbado, un nacionalismo aí, non, dunha forma moito boa, xente que escribe moi ben e xente que está organizándose, que está xuntándose, que sabe unha de loutra, que iso é lo que nos convén a toda a xente desta zona que escribimos, é lo que nos convén, tendernos as mãos, xuntarnos, a falarnos uns aos outros, crear unha rede que nos una desde Navia hasta Leo e que traspase fronteiras. Podemos ter el placer de escuitarte recitar algo de Algo as Mãos? Sí, como non, sí. A ver, teño que dar as gracias primeiro a moita xente, pero vamos, fundamentalmente a Trave, por a edición tan cuidada que ten este libro. Quen se pon en contacto contigo, perdona, para editar en Trave? Trave contigo, tú con Trave, como se fai? Non, eu con Trave, sí, eu con Trave xa porque xa digo, era tanta presión que tía, publica, acaba, que entón xa me cansei e decidín el puxo ao final. Sí, non tuve nada máis que chamar unha vez, sí, foi unha acollida extraordinaria. Esther Prieto, unha voz del xurdimento asturiano, unha voz, además, voz física preciosa, dulce, moi dulce e sonora e cantadora, suave. Bueno, pois non tengo nada máis que decirlo e enseguida respondeu con moita curiosidade e con moito interés. Entonces, bueno, a portada del libro, dalle a volta para que se poda ver, que se vexa bien. Eso es. Bueno, aquí leva unha escultura que fixo o meu irmão, porque pertenecemos a unha familia de ferreiros, e aunque el sigue o meu camiño, é maestro, sin embargo, hereda nas súas maus el arte de a forxa. E ten varios poemas aos que fixo unha escultura. Esta escultura chamase Carta Generosa e está feito para ese poema. Para ese poema que eu prometín ler en todas cuantas presentacións eu fixese deste libro, porque ela, Generosa, a miña abola, era a que nos traía os contos e era a que nos... Eu acórdome de oír da boca dela el conto de Genoveva de Brabante, que era unha película que expoñían na Plaza da Veiga. Era unha muller que, a pesar dos seus anos, era culturalmente moi activa, e era unha película que ela viu de rapacía, e acórdome de esa historia e dos contos que nos contaba. Entonces, ela sufriu moito para sacar a todo o mundo adelante. As súas maus traballaron moito, incluso hasta
hasta coller unha mandarria, que é el martelo máis grande que hai nunha forxa, para petar nel ferro, e penso que lle debo el ler ese poema en todos os sitios onde eu vaya. E podemos coitalo? Sí, el poema fala, non destripo os poemas nunca. Este poema, quizá por a portada, hai que decir algo del. A portada son 4 barrotes donde hai un home metido e hai unha muller fora que dá un paso hacia dentro para poder ir velo. Este home conoceu a outro poeta entre estes 4 barrotes, un poeta boalés, Benjamín López, que era un rapacín daquela, tía 18 anos ou 16, e, bueno, quizá podemos empezar por Cartas de Generosa. Adelante. Si non importa. Nunca me emociono lendo. É moi raro porque gusta moito ler para os demás, muchísimo, en voz alta, e espero non felo mal ahora, non emocionar. Carta Generosa. Tráeme uns escarpiús de lá. Aquí hai un neno. 16 anos ten papel e lápiz, escribe, pero ten frío, fame, medo. Tráeme tamén pan, vale de meiz, que el trigo xa sei eu que tra detrás dos montes. Cando veñas, non chores, ri ben. Tráenos as túas xógaras brancas para entre os mares destas penas nosas. Tráeme a tua boca colorada como as cereixas, como el sangre del compañeiro que se foi ayer. Nas alxabas, tráenos tamén botóis ou fabas para poder xogar xuntos al alduño, acoquinaos en parexas. Nesta cárcel non se pode falar de outro xeito. Que non che esqueizan el pan nin os chapíos, non che esqueiza rirte. El neno espera. Anda lixeira, vente logo, que mañá el neno pode ser outro dos que leven de paseo. Ningún volveu, tampouco vai volver el. Non vai fer falta que as campás toquen a festa. El rapaz, Anxelín, vai tar cos outros, xogando libre a la lingole entre máis mortos. Esta é a Carta Generosa. Emocionante, aunque non te emociones. Bueno, pode ser, sí, é emocionante, sí, claro, porque fala dun momento moi puntual da nosa vida, da nosa historia, del noso país, e, bueno, que houve xente que sufriu máis, sufriron todos. As guerras non son boas, lo único que traen é sufrimiento para todos. ¿Algún más? Claro, teis algún máis marcado, así que teremos el placer, temos que exprimirte un pouco, xa que estás aquí. Bueno, pois entonces vou ler 2 poesías que teñen que ver coa nosa fala. A primeira foi musicada polo grupo da Arbuca, da Beica, e chámase A Fala Escuita. Elos teñen a chave e a pechadura. A nosa fala escuita. Elos fain a lei e a trampa. A nosa fala escuita. Cambian as palabras, fain de vellas novas, traen novas de lonxe, sin son, que non sonan. A nosa fala escuita. Fala, berra louco, escouga, bótate para a calle, sale pola porta, engala de leiro, de laira, al aire. Fala, fala agora, déixalos ben mudos, berra, fala nosa. E el outra
que tamén ten que ver un pouco con a nosa fala. El cuco. Xa chegou marzo Barzán, cantou el cuco a tardía, avisou a Zaconela al papo rubio que el cuco ladrón outía. 15 níos, 15 ovos, 15 cuquios. En abril pola mañá capoume el cuco. Cuco rei, cuántos anos vivirei? Un cucú largo apousou nel silencio. Inda queda libertad, inda hai bocas, inda hai gorxas, e el cuco vaise en San Xoán. Decías, Belén, que co este poemario pretendes o que es cerrar un ciclo, que a onde pensas que pode llevarte? En que vas a empezar? Por que cerrar este ciclo? Pois non o sei, non sei a onde me vai chegar, levar. Hai varias cousas empezadas, hai un conto ou un relato, non sei de que califica, non sei como calificarlo, que me está lévame moito tempo, porque quero elaborarlo ben a conciencia, e que é largo. Incluso penso en ilustrarlo eu con dibujos moi simples, moi sencillos. Despois hai relatos breves moitos, e hai unha historia pendiente moi larga, pero que quizá nunca se escriba. Por que si la teixa na cabeza? Porque me falta disculpa literaria. Todo autor ten que ter unha disculpa literaria, e eu de momento non la atopei. Faltame unha disculpa para que eu non teña moi transparente no libro, para que eu non apareza, para que el libro seña de universal, que non seña de alguén que se pode identificar plenamente con os protagonistas del libro. Todo pode chegar, non? Sí, todo pode chegar. Sempre en gallego asturiano na nosa fala, por que? Non, sempre non. Os publicados, sí, pero hai tamén cousas en castellano. Incluso hai xente que me aconsella escribir en castellano sempre. Por que? Non lo sei, non sei cual é a razón. Igual porque pensan na tirada e eu non penso na tirada. Escribo lo que me peta, mando en min, e dígolo así abertamente. Non teño ambición literaria, sei que non la podo ter, entonces son dueña de min. Escribo en galego asturiano, escribo en castellano, os publicados son en galego asturiano, igual porque publicar en galego asturiano houve unha época, agora non podo decirlo, que tampouco ahora mismo teño nada pero houve unha época en que el Principado estaba moi disposto a fomentar a publicación en asturiano, en galego asturiano. Teño tido largas conversacións con Consuelo Vega, que era a directora de lingüística, e conversacións agradables e enriquecedoras, e bueno, quizá porque coincidiu con eso e porque amo profundamente as miñas raíces, penso que se deben transmitir, porque se un non conoce as súas raíces non sabe como cuidalas, e bueno, todo isto pódese agostar, pódese anoxar, pódese caer, podemos convertirnos
en algo igual que todo lo demás. E somos, non é que señamos, non quero presumir de ser distintos, pero na diferencia, na distinción, é onde está a riqueza. Entón, por eso debemos conservar lo noso, que é distinto, para conservar outra riqueza máis. Como foron as experiencias da presentación deste poemario nas Figueiras, por exemplo, ou noutros sitios onde haya estado dándola a conocer? Moi boas. A primeira presentación foi en Pálpitos da Terra, en San Tirso, a que lle debo moito, porque lle debo o meu bautizo literario con Domingo e os Animales, e a asociación de San Tirso, amigos de Leo, me parece que se chama ahora. Asociación Cultural? Sí, San Tirso de Leo. San Tirso de Leo, a seu presidente Ángel Prieto Souto, sí. E ali foi onde bauticei a Domingo e os Animales na noite de Reyes, antes de presentarlo na Veiga, bauticeiro ali. E antes de presentar algunhas maus na Veiga, bautizouse en Pálpitos da Terra en San Tirso. Moi boa experiencia. Na Veiga tamén. Na Veiga tamén houve moita xente, ciento e moitas persoas. Non contábamos que nun 8 de agosto ás 8 da tarde con a calor que fía vese tanta xente. E en Figueiras moi ben tamén, unha acollida moi buena, unha presentación moi buena. E aquí tamén estou tendo unha experiencia nova para min, pero moi boa, estou cómoda, estou a gusto. Pois para ir cerrando, porque todo ten fin, en cuanto al tempo por lo menos, na tele, sí que poderíamos escuitar un par de poemas máis, se lo teis a ben, Belén. Bueno, que che parece? Mirade, vou vos ler el prólogo e vou vos ler un poema que moitas mulleres da miña edad, cando lo presentei na Veiga, veron e dixeronme cuánta razón teis. E fixome gracia. Bueno, el prólogo sí que vou lerlo porque máis ou menos define todo lo que entonces, vamos a ler. Dice: non lle puiden encargar a naide que fixese el prólogo deste libro de poemas que abres, amigo, apasionao, sabicheiro, malicioso, rebezo, lector, al fin e al cabo. Tuven e teño dúas razóis para non facelo, que vou deixar ben claras, e que espero que che valan como me valiron para dar este paso de empezar eu mesma a falar del poemario, que non é outra cousa que falar de min. A primeira, e póñola neste sito porque vou contalas por orde de importancia, é que todos os poetas, escritores ou cuidadores da palabra que conozo e que podían facer por capacidade sobra conocida el prólogo de librín este, son amigos. Por iso non podo encargarlles que falen dos meus versos. Ben podera darse el caso de que a amistá quedase anoxada por forzalos a dicir el que non queren. E a amistá está por derriba de cualquera letra. Non hai poema que mellor paute el ritmo, que mellor rompa a rima dunha pena ou a compase a da alegría. A amistá, esa aventura lírica. Quen son eu para petar as portas de reino tan perfecto? Razón primeira. A segunda razón ten que ver coas preguntas que alguén podera facer al intentar el prólogo e coas respostas, claro. Por qué? Para que estos versos? Para que cada un saque deles el proveto que teña que ser, sin falta de que naide os desenvolva. Non ven envoltos en papel de celofán, non son nada del outro mundo. Falan de cousas de diario, del alma dunha muller alegre, sola, acompañada, triste, namorada, lúcida. E xa vedes que non son eu persona de falsa modestia, por iso ben sei que os versos falan solos. Deixáronme el día que decidín verquelos nun papel e abandónanme para sempre agora, que pousan como papos rubios nas follas deste libro pequeno. Páxaros de noso
que non se espantan coa presencia humana. E se por se dúas fosen poucas, hai unha terceira razón. Se teño que espirme, vou facelo eu, ao meu xeito. Que hai prendas difíciles de sacar por abundantes e outras por escasas. Preséntome neste libro case espida. Repara, lector, que agora é de verdad cando estou quedando en coiro. E digo case porque se en algún poema teño solo el pelello por vestido, tamén é verdad que noutros vístome con roupas de outra xente, que gusto del antroiro, como todo ben nacido destas terras. Nada que decir, nada máis que poñer nin que quitar. Aquí estou, estas son, ou fun. Se me dixeran pide un deseo, había pedir volver a aquel tempo nel que algún destes poemas foron escritos, aunque fose amargo. Aquí acabo, ou mellor empezo, espérote dentro, un dos meus poemas falan. Este é o prólogo que define máis ou menos lo que é el libro. E agora entonces el poema. A noite. A noite como cadela mírame cos ollos abertos. Os relustros que la encenden prenden charamuzas na miña cama. Boto os pés fora, esperando algún camín entre tanta estrela, e atopo a friaxe del terreno. Belén, moitas gracias por estar aquí con nosotros. Gracias a ti. Desearte que teñas todo o éxito que mereces con este libro, algunhas maus, e gracias por terlas tendidas a nosotros para permitirnos conocer esta faceta. Gracias por os vos. Gracias.